Eu quería me casar, miña nai dime que cedo. Miña nai está casada, non sabe a gana que eu teño. Jesús Agustín Suárez, parroquia de Salto, lugar de Señoranes. Sí, Ayuntamiento de Vimianzo, Partido Judicial de Corcubión. 23 feitos. Sí, e bueno, temos aquí a súa muller tamén, como se chama? A miña compañeira de fatigas. Como se chama usted? Dolores Peremiñones. E que ten 90 anos. Ai, eu xa non sei os que teño. E, bueno... 90 anos. Tes, mamá. Tes. Madre mía. E, bueno, Jesús, pois colle o coche bastante a diario, con 93 anos. Conte vostede, que fai? O coche cando me fai falta. O abaio, a Vimianzo, o aseo, Vai o as... Fisterre, onde sea. Si, vai as compras. Non teño problema ningún, Vai as compras, leva ela, e de feito ata fai pouco iban pescar, non? Conte aí. Sí, eso habrá 2, 3 anos que íbamos todas as tardes para Camariñas, para Las. E pasábamos ali a tarde, bomba, Eu mesmo estaba moito a pescar, e ela estaba comigo. E bueno, ahora... Pasaba moi ben comigo, sí. non? E agora pois saen menos, non? Debido... Agora non salimos porque ela non quer salir do coche, eu teño, non me gusta. Pero ademais, idea teño como tiña. E diga por qué, porque, bueno, ela pois ten unha enfermidade, non? Claro, porque ela está aí sufrindo esa enfermedade. Hai que vivilo como ela para saber, que a persona para saber como surgen as cousas. É terrible, a enfermedade, Sí, claro. Eu estou aquí, ás veces, estamos moi ben, logámonos moi ben, pero ás veces os papeles enlíanse, porque as cousas non saben como quere. E que enfermidade ten? Que enfermedade? En 6 meses, como me chaman, é moi mala esa enfermedade, é terrible. Non lle dicía nin ao máis enemigo, eso. É así. Estamos me enseñando todos os días, pero me dicen agora, non lle fan nada, para isto non lle fan nada. Cada vez imos, é pior, imos acercando todos os días máis ao tobo, sabes? Pero bueno, non hai que facerlle, son cousas que nos cousamos. E agora, fáleme, porque levan 70 anos casados, que os fixeron en febreiro, Cónteme, pois, como se enamoraron, como foi a boda, se a recorda. A boda foi, a min casaronme en Santa Irena, na capilla esa de Santa Irena, e viñamos para aquí, fixeron a boda nesta casa, estilo antes, matábase un carneiro, unhas olas de viño, e pasábase bomba daquela, e cosíase un somo nun porco, e facías un cocido, tiñan os teus invitados, non era como agora, como invitado traíache unha botella de coñá, agora un trai, esa cadra, os invitados agora traen 1000 euros, e cambiou a vida toda, total. Outro traíache unhas plumas bibliográficas, sí. E como se coñeceron? Pois, fomos conocendo pouco a pouco, tiñamos pouca distancia, pero últimamente empezamos a rozarnos por aí e a encontrarnos polas festas e depois surgiu isto. E como, bueno, ata que ela enfermou, un pouco, pois tamén, viaxaban, iban ao balneario. Sí, ao balneario fomos polo menos de 19 ou 20 anos, ao balneario a Caldas de Reis e a Cuntis. Pasábamos 10 ou 12 ou 14 días, depende dos anos. E pasábamos bomba, todos os anos fomos. E agora, por exemplo, bueno, que ela está un pouco máis... Agora non íamos porque esta señora agora non val para... non val para salir, porque non se acorda de nada, entonces non podemos ir, porque pregúntache, aló, por onde imos, aló, onde estamos? Ou chamamos ao sitio, e dalle a gana de dicir, marchamos, hai que marchar. Imos á casa dun veciño, a veces aquí, e pónselle no cascabel de marchar, que hai que marchar para a nosa casa, hai que marchar ao carajo, non hai máis. E no seu... Agora me di a veces que hai que facer, xuntame unha bolsa con zapatos e roupa, e dixe, vamos, lévame a miña casa. Cajo na tosa, dixe, pero onde está a túa casa? A túa casa é esta.
que onde naceches é onde te criaches. E digo, porque no seu día a día, usted, sobre todo, que está moi áxil, que fai, por exemplo, que cousas fai? Eu? Sí. Eu ando sempre fora, era un pouco tempo, porque non teño que estar sempre ao alcance dela, porque se estou, xa cheguei á porta e digo, onde estás só? Por onde andas só? Pero fago eu pico unhas leñas, ou apaño unhas versas, doullas a que teño unhas galiñas, e paso por aí o meu tempo, así. Ah, moi ben. Gusta moito salir, que non me gusta estar aquí, na casa. Aquí na casa cómeme o coco. Pero hai que aguantar, non hai máis remedio. E Dolores sí que se acorda tamén de que lle gusta moito xogar as cartas. Sí. E xoga cunha amiga polas tardes. Unha vez sí. Non se acorda da amiga. Agora xa non... Xa se acabou eso. No, mamá. Bueno. E nos xogaches onte. Non se acabou, a miña non, o que pasa é que non te acordas. Claro, non se acabou. Bueno. Está activa como estaba ainda. A contar cartas é que é incrível, para estar como está, a contar as cartas, sacando os treces e as asas que parece que son todas iguales, non? E as como ten un punto máis, o tres, entonces está contando e dixe, esta que carta é esta? É un as. Ten 11 tantos, 11 puntos. E vostede, por exemplo, no coche, pois manéxase como o primeiro día? Bueno, a ver, se o primeiro día os reflejos non son iguales, pero por aquí sí, en A Coruña sí que non vou. Podía ir, seguro que podía ir, pero non me atrevo a ir a Coruña. Fun miles de veces a Coruña. Miles. Sí. Pero agora non, agora ando por aquí, vou a semana de ir a Melpica, a semana de ir a Carballo, ou a Coruña, ou a Sé, por aí, estes puntos todos. Se hai que ir ao médico, comimos unha xa de veces, por suerte, pois vendela vou o coche, mas traigo a todo, non? Salvo que teña que ir unha cousa dos ollos ou eso, que se cadra levamos senro, porque se cadra depois eu non estou en condición para guiar, pero sí. E como se levan tamén 70 anos de casados? Que eso hai pouca xente que os cumpra. 70 anos, aquí rozándonos un co outro, que é moito aguantar de Dios. Se tuvéramos conscientes os dous, tiñamos que discutir algo eso, porque é moito, É moito tempo. Son moitos anos, non? Pero é que non estamos conscientes, só. Porque non nos acordamos, falta a memoria a miña, por lo menos, agora é moi pequena a memoria, sabes? Bueno, unha vez en día grande. Bueno, pode ser de vez. A usted que ten a memoria aí máis activa, que foi o que lle gustou dela, cando a coñeciu? Que me gustou, que bailaba moi ben. Cuida. Bailaba moi ben este chico. Era trajadinha como un fusil, era trajadinha. Ya se veía na foto, pero bailaba suelto, miña amiguinha. Suelto me lo agarrado. A cantaba moi ben tamén. O sea, que coñeceronse polas festas. Sí, pero bailaba que era unha maravilla, xojábala como unha pelota. Sí. Vale. E, bueno, vostede primeiro conduciu a moto, despois ainda sacou o carné de conducir. E tivo algún accidente? Afortunadamente nunca. Non me acordo de nada, de ter nada, gracias a Dios. Non me vou ao dijo, Esa cadra teño oso, pero hasta aquí nada, Así algunha cousa pequena, non? Sí. Xa digo, gustoume sempre, ainda me gusta guiar, andar na carretera. Por qué? Por que lle gusta? Por que me gusta? Pois gustame guiar, gustame ver, gustame ver o ambiente, como están, por aí, por onde sea, por calquera parte que vaya, paro nada, miro hai cousas que me gustan, miraron. Estamos amigo, mira. Por todo eso, cando íbamos ao Lugo, chamaban a menina do cabelo largo. Eu quería ben casar, miña nai non teño roupa,
Casa miña filla, casa, cunha perna tapa outra. Para vir a xunta a min, para vir a xunta a min. Bailaba la cara, galopín. Acabouse. Exacto. Pero o sea que da igual el piso, el tamaño de la